Galego cabal. Coido que o adxetivo define ben a personalidade dun compatriota como Ricardo Carballo Calero, que é galego de nación e galego de vontade e de traballo e de dedicación durante toda a súa vida. Coido, por tanto, que o adxetivo, tanto no cualitativo como no ponderativo, pode expresar ben a síntese do mellor e maior polígrafo das letras galegas na segunda metade do século XX, en continuidade directa cos seus mestres, os artífices e protagonistas do nacionalismo galego de preguerra e do segundo renacemento da cultura galega que coñeceron aqueles anos 20 e 30 do século pasado.